está en Portugal. Está para algunhas cousas, pero para outras non. Por favor, rápido, que imos un pouco... Problema das lacunas lexicais do galego, sobre todo no ámbito científico-técnico, mas non só. Entón, digamos que teño refletido moito no asunto, e a ese respecto quería un pouco complementar as explicacións que deron desde a mesa o Valentín e a María Pilar, para, se callar, deixar un pouquiño máis claro en que consiste esta estrategia de converxencia co luso brasileiro. E aproveito precisamente o exemplo a que aludía o Valentín, o caso dese utensilio que temos sobre nós e que produz luz a partir da electricidade. Acontece que o arquétipo ou protótipo dese obxecto surxe só un ano antes de Rosalía publicar As follas novas, en 1879. Había moi pouco tempo que o galego recuperara o ámbito de escrita. Era evidente que naquela altura o galego non tiña capacidade para dar nome aos novos obxectos, aos novos conceitos. E esa situación, de facto, prolóngase até o momento actual. E vou mostrar en que medida. Ese obxecto, se preguntásemos ao galego medio actual como é que se chama, entendendo por galego medio unha persoa probablemente non escolarizada en absoluto en galego, pois diría bombilla. Ora, bombilla evidentemente nen é nen pode ser palabra galega, porque presenta o sufixo diminutivo illa, que non é patrimonial en galego, é unha palabra claramente castellana. Pois ben, recentemente houve o avanzo social de expurgar o castellanismo suplente bombilla e escolarizar, divulgar, socializar a palabra lámpada, que se toma a partir do luso brasileiro. Isto non é caprichoso. Por que se toma a partir do luso brasileiro? Porque, sendo o lusitano, o brasileiro e o galego variantes da mesma lingua, non linguas independentes, variantes da mesma lingua, espérase que as palabras luso-brasileiras encaixen perfeitamente en galego. E así é, lámpada encaixa ben. Ora, qual é o problema? E é un problema social. Como é que se chama, se lámpada é o que produz luz, como é que se chama o suporte da lámpada que temos diante? Pois ben, a esta pregunta na actualidade non poden responder con eficacia designativa 99% dos galegos, porque evidentemente van utilizar o castellanismo suplente lámpada ou lámpara e non serve, porque se o de dentro é unha lámpada, o de fora non pode ser unha lámpada. Entón, qual é a solución natural e económica? Pois recorrer á solución que tamén nos dá o brasileiro, que é candieiro. Hai unha lámpada e hai o candieiro que suporta a lámpada. Que acontece? Que a palabra candieiro encaixa perfeitamente en galego. Por qué? Porque xa de facto é palabra galega rexistada en dicionarios dialectais de galego. Que acontece? Que no galego actual, no galego dialectal, candieiro só significa o suporte para unha vela. Claro, é a bella palabra galego-portuguesa que ficou na Galiza ancorada, desfasada. O que compre nesta altura simplesmente é, de armonía co luso brasileiro, revitalizar esas palabras galegas anticuadas e tornalas úteis. E do mesmo modo, adaptar as palabras luso-brasileiras modernas que o galego non tivo a posibilidade de criar. Porque desde o século XV, como advertiu o Valentín, o galego non ten capacidade neolóxica. Isto é económico. Por que económico? E é natural. Porque no caso do léxico antigo, galego, lusitano e brasileiro coinciden polo menos en 97%. Se coincidimos en 97% no léxico común antigo, por que non habemos de coincidir no léxico moderno, no léxico tecnificado, etc.? É por unha questón, xa digo, mesmo de utilidade, de pragmatismo, para alén de que, naturalmente, sería inaudito unha codificación do galego con esa asimetría. Quer dizer, que 97% das palabras da lingua común son comuns co luso brasileiro, mas o 95% das modernas e das técnicas son diferentes e comuns co castellano. Iso, penso eu, que, dada a situación mesmo sociolingüística actual, non se pode permitir, senón para precisamente determinar a definitiva disolución do galego no castellano e declaralo xa por completo lingua inútil. Nada, moito obrigado.